Os monstros verdadeiros alimentanse de cousas moi extrañas. Será monstros de Amazona, o monstro máis temido de todos os monstros verdadeiros. Sin que ninguén me avise, estuve mordicando a capa de ozono, ese escudo protector que protexe dos rayos solares aos humanos. Pero sabes que os científicos pillaron cando descubriron un enorme buraco que doera no polo sur? O que alimenta a tragazonas son os gases de FC liberados por a atmosfera e por os humanos, como aerosol, fábricas, etc. Ja, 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 non podedes derrotarme. Sí que poderemos! E conseguiremos moitos máis. Imosche contar como derrotar ao monstro. Non debemos comprar aerosois que teñan gases contaminantes. Cando compremos algún aerosol, temos que fixarnos na etiqueta que poña non dá na capa do ozono. Desta maneira non alimentamos o tragazono e vais debilitando. Nos, os nenos e nenas, debemos protestarlle aos políticos para conseguir un mundo sano para o futuro. Temos un gasostrómetro que mide a perigosidade e o tragazono xa é preocupante. Pode ser que derrotedes ao tragazono, pero comigo non poderei. Son caldosaurios, sin mí na terra sería xeada, porque reteño o calor do sol. Agora son moi perigoso porque me alimentaste moito e acumulei calor e a terra está sobrequece. É certo que di, o clima está cambiando moito. Provoca os descensos glaciares e aumenta o nivel do mar, que iso amenaza a illas e cidades. Sabes de que se alimenta este monstro? Do fume dos coches, dos avións e dos combustibles fósiles das casas. E tamén se alimenta do gas metano, dos arrotos e dos peidos de millóns de vacas. Pero o primeiro que tenemos que hacer para derrotar Calosaurio é a ponernos de acordo para reducir os gases. Para derrotalo é utilizar fontes de enerxía renovables como o sol e quitar a gasolina e o carbón. Nós debemos reducir o consumo de carne para evitar os peidos de metano. Non ides poder comigo. Sodes máis lentos que unha tartaruga. Fritireivos a todos e a todas. No desastrómetro, o caldosaurio aparece como perigoso. Debémonos xuntar para plantar árbores e plantas para limpar o aire. Debemos repensar os nosos hábitos, reducir, reciclar e reutilizar de forma eficiente. Nós podemos. Nos axudades? Pensades que ides poder con nós? Por suposto que sí. Cada vez temos máis forza. Tes que axudarnos. Son electrotraste e estou formado por millóns de dispositivos moi caros que lle gustaban a todos. O malo para vos é que cando os tirabades me alimentaba. Seguide así e seguirei medrando. Como ves, sigue aparecendo monstros verdadeiros que ameazan o noso planeta. Temos que reciclar
temos que intentalo e necesitamos a túa axuda. O desastrómetro indícanos que é moi perigoso. Non podemos estar inactivos, temos que usar as 3 R's: reciclar, reutilizar e reducir. E non debemos malgastar os nosos recursos. Todas e todos somos superheroes e superheroínas se cuidamos o noso planeta. Queres convertirte nun? Imos darche unhas accións para conseguir os superpoderes. Recicla, reduce e reutiliza. Axuda a manter a contorna limpa. Reacondiciona. Usar fontes de enerxía renovables. E lembrade, tomar menos carnes e lácteos porque o gas